Ola, boa tarde. As consecuencias da guerra de Irán xa se notan nos nosos petos. O prezo do diésel e da gasolina disparouse. Concretamente, o gasóleo sobe 22 céntimos en 7 días e supera a gasolina. Encher un depósito medio pasa xa dos 90 euros de metro. Sí, a situación parece que non vai mellorar. De feito, anúnciase esa barreira dos 2 euros que marcou ese límite cando foi a invasión da Ucraína. Podería superarse nos próximos días. Agora, nesta estación de servicio, un pequeno respiro, pero a mañá de moito traballo de todos os usuarios que queren encher os depósitos. O fermoso costume de poñerlle nome ás vacas vai esmorecendo, ganderías cada vez máis numerosas fan que sexa complicado distinguilas polo nome, claro. O número do crotal é agora o principal método para identificalas, pero segue habendo quen defende a importancia de chamalas polo seu nome. Hoxe as vacas son conocidas por número, teñen un clotal na orella, un número de clotal que é obligatorio terlo, entonces por xa é unha cousa que non se siga, entonces por ese número xa está, miran e nada máis, miran un número, aquela vaca ten mamitis, por un número van ela, porque senón por nombre sería imposible, o que ten 400 ou 300 sería moi difícil controlalas a todas por nombre. Chantada celebra esta fin de semana unha das súas festas máis importantes do ano. Hai quen dirá incluso que de feito é a máis esperada. Trátase da Feira do Viño, que xa está en marcha. Andrea. Sí, efectivamente, a denominación de orixe Ribeira Sacra expón esta fin de semana aquí nesta carpa de Chantada o traballo de todo o ano. Adegueiros e adegueiras amosan os seus produtos para que os asistentes poidan catalos, viños brancos, tintos, rosados e de todo tipo. O Servizo de Protección da Natureza da Garda Civil da Coruña investiga un home de Teixeiro como presunto autor de 10 delitos de incendio forestal na segunda fase da operación Torunda. Detiveron un home como presunto autor de 11 delitos de incendio forestal o ano pasado nos termos municipais de Curtis, Oza Cesures, Sobrado dos Monxes, Toques e Melide. Como fruito do traballo de campo realizado, os axentes lograron determinar que o presunto autor dos mesmos era unha persoa que xa fora detida en novembro por feitos similares e procederon á súa investigación. É prácticamente intransitable. É como se atopa a única estrada que dá acceso á aldea de Valdriz, en Cualedro. Os veciños queixanse de que hai servizos como o da axuda no fogar que deixaron de ir debido ao mal estado da vía. O motivo é o continuo paso de camións de gran tonelaxe que están retirando a madeira queimada do monte. Son as dificultades que teñen os veciños de Valdriz para entrar ou sair da súa aldea. Isto non hai maneira de para andar. Isto cada día colles máis baches, cada día hai máis, cada día hai máis. Sabes, filingranas por todos os lados. Un veciño aí do pueblo pinchou unhas rodas xa. Nós de momento non? Nós de momento non. Pero isto sabes a situación. Non se pode salir co coche porque por aí xa vistes vos. E a única salida que temos é a entrada. O pueblo é para todo. O firme do vial duns 3,5 km de longo prácticamente desapareceu en varios treitos, deixando case incomunicados os veciños. Teño que ir facer curas e agora vou a Xinzo. Temos que ir a Pasos de Tortuga. E se tes unha urgencia, que faz? As ambulancias non veñen, non ven nadie. Que facemos? Se ten que ir a un médico ou algo, que fai? Sale en avión. Porque non hai tienda, non hai nada no pueblo, entonces hai que salir fora. En Valdriz viven unha vintena de veciños, a maior parte xente de idade avanzada que xa comezou a perder servizos por mor do mal estado da estrada. Celsa trasladouse á aldea para cuidar dos seus pais. Que pasa? Que tes que ir a Verín ou tes que ir a Xinzo e telos que deixar solos, porque non tes outra alternativa. Porque a chica que ven a cuidalos dice que mientras este así a carretera, pois ela que se nega a vir porque estropea o coche e que non lle compensa. Vir aquí, porque a mellor son un arreglo, pois, que sei, de 800 euros, ou reventas unha roda, ou incluso tes un accidente. Entonces, pois dice que ela, mientras estías a carretera, que non ven. O pan ainda ven. Agora, os outros coches que veñen de os peixes, nada, eso non ven nada xa. Por a pista. Está todo feito, se hai unha urgencia ou cualquier cousa, non está pasado, está todo unha calidad feito. Toda a pista toda feita. Un vial que estaba en perfectas condicións ata que comezaron a circular por el camións de grande tonelaxe cargados de madeira que están a retirar as árbores queimadas do monte. Hasta 50 camións diarios. 50. De arriba de Vences, de aquí, imposible, é imposible. Viñeron aí atrás e botaron unha grava
pero nada, non valeu para nada. Encima, se fora arenilla ou fora, pero que lle botaron uns pedruscos, que se estropea os coches todos. E a xente non che ven ao pueblo por eso, porque está intransitable. A chuvia dende do Concello atrasou o arranxo parcial que teñen previsto levar a cabo nos próximos días, pero non poderán acondicionar ben a estrada ata que rematen, din, de retirar toda a madeira. E mentres en Santiago, a veciñanza da Faldra do Monte Pedroso desespera esperando polo remate das obras dun sendeiro peonil que tiña que estar listo en 9 meses e vai para 2 anos sen rematar. A obra quedou a medio facer e segue paralizada dende maio do ano pasado. O proxecto dunha senda peonil entre a zona urbana de Santiago e a parroquia de Figueiras na Aba do Monte Pedroso era unha necesidade e unha ilusión entre a veciñanza. Pero a ilusión vai esmorecendo, as obras arrancaron en 2024 e convertéronse no conto de nunca acabar. Meses non anos. Entonces isto penso que voume facer bella e isto non se vai a terminar nunca máis. Estamos, de verdad, que desesperados, porque que facemos ca senda agora? Non hai nin por onde pasar. Esa obra de aí está sin terminar, aí arriba tamén, e por aí abaixo. As obras comezaron con atraso e pararon xa 2 veces. A Deputación explica que a causa son estes postes de telefonía. De que teñen que retranquear os postes, pero non retranquean, empezan a traballar, están uns meses e volven a parar as obras. Coa disculpa de que teñen que retranquear os postes. Non se retranquean, volven a empezar e volven a parar outra vez coa disculpa de hai que retranquear os postes. E ata o día de hoxe. Beiras, rúas e muros quedaron a medio facer nos núcleos de poboación e a situación non mellora nas zonas de estrada. Custa distinguir a senda peonil do carril de circulación de vehículos. É unha ampliación da carretera ahora mismo. Entonces o coche cerra a curva, colle o carril ese. De noite é moi fácil encontrarse por ese vial circulando os coches, motos. Hai coches que che adiantan pola dereita e vou tan tranquila hacia a miña casa e como unha flecha por outro lado. Que pasa aquí? Temen que calquera día haxa unha desgraza e piden reforzar as medidas de seguridade que están previstas no proxecto. Vai a ter uns separadores horizontais postos aí, moi pouco visibles para os condutores, que non aportan ningunha seguridade. Insisto, é necesario que a senda sexa pintada de outra cor e se poñen elementos de separación verticais. A obra leva parada dende maio e exixen que se remate para dar un servizo esencial na zona. É unha zona de moito tránsito porque hai moita xente que fai moito senderismo, vai en bicicleta. Isto sabes a que velocidade pasan os coches, isto é primordial. Que o Pedroso que é un pulmón verde, pero como facemos os de Santiago para ir ao pulmón verde? Non hai por onde ir. Son 2,5 kilómetros de trazado, de momento sen data de finalización. Cheiros constantes e lixo ciscado diante do seu portal. É o problema que sofre a veciñanza dun edificio do Grove debido aos colectores de lixo que están pegados ao seu portal. A veciñanza deste edificio do Grove quéixase de que levan meses soportando cheiros nas súas vivendas. O problema ven destes colectores do lixo que están situados xusto diante do seu portal. Es una cosa totalmente ilógica que delante justo de un portal de entrada de un vecindario se coloquen unos contenedores de basura. A mí, por ejemplo, me coincide justo en la parte del dormitorio. Entonces, bueno, ya el tema del ruido lo puedo soportar, pero es que los olores son insoportables. Porque aquí é un asco, é unha porquería todo, entendes? Porque é que non podemos tampouco nin ter a porta esta de aquí aberta, porque cando veñen os da limpieza xa hai que cerrar enseguida, porque ademais cada rata grandísima, enorme. Din que o problema dos malos cheiros débese non só á pouca distancia a que están os colectores, senón tamén ao mal uso que algunha xente fai deles. Nos plantan colchón, nos plantan, bueno, de todo, é que de todo, porque estes días hasta está habendo basura aquí fora das containas, e hai na que coller e metela dentro e nos estamos cansados, así todos os días. Din que hai outras zonas na mesma rúa onde se poderían colocar os colectores sen que estean diante de ningún edificio. Antes estaban ubicados un poquinho máis atrás, onde está, como comento, os outros containers, estaban todos xuntos, e non molestaba a nadie. Un sitio non que non hai ninguna vivenda, non hai nada, só hai unha leira. No entiendo por qué se hace esto. Creo que hay muchas otras opciones y que se pueden recolocar en otro punto. Despois de meses soportando o problema, reclamanlle ao Concello do Grove unha solución urxente.
Neste mundo global en que vivimos, as guerras teñen consecuencia, mesmo pros que estamos lonxe do lugar de conflito. O diésel subiu 22 céntimos en 7 días e supera a gasolina. Facemos as contas e trátase realmente dunha suba preocupante para os petos dos galegos, Demetrio. Sí, suba preocupante, son notase directamente en estacións de servicios como esta na que nos atopamos agora mesmo no Concello de Oroso. Estamos con Mari Carmen Iglesias, que é traballadora que vive directamente a situación. Mari Carmen, moi bons días, gracias por atender. Bons días, gracias. Bueno, esta imaxe que estamos vendo agora non é representativa do que pasou logo toda a mañá e o que está pasando todos os días. Moitísima xente ven encher o depósito, non? A verdad que sí, hai unha influencia moi maior de xente, a xente anda con moito medo, non sabe o que vai pasar o día de mañán, entonces isto creo que vai a repercutir moito nos bolsillos das persoas, tiran moito das tarjetas de fidelidade cos descuentos, porque así é un poquinho menos, pero de todas maneiras isto eu creo que vai ir a máis, a xente anda con moito medo e hai moita influencia de xente estes días, moitísima. Sempre estamos a falar agora mesmo desa barreira dos 2 euros, estamos aproximando a esa barreira que se conseguía batir ou chegar cando foi a invasión da Ucraína. A experiencia dinos que seguramente a superemos nos próximos días. Sí, eu penso que sí, que se vai superar. Pa semana seguramente que vai a estar xa máis alto o precio do combustible. A xente, claro, anda con medo porque non repercute tamén nos precios da compra. Eso é lógico. Un dato importante, víamos aí un momento que estuvo un camión enchendo diferentes surtidores. Cantos camións levades nunha soa semana? Pois este creo que é o terceiro xa. Claro, hai moita influencia de xente, entonces consúmese moito gasoil. Perfecto. Mari Carmen Iglesias, moitas gracias por atendernos. Temos que deixarte que sigas traballando. Gracias a vos. Venga, Mari Carmen, pois xa escoitaban vostedes a afluencia de xente que continúa a encher eses depósitos. Hai preocupación, moito medo polo que poida pasar nos próximos días e esa barreira dos 2 euros cada vez máis cerca. E xa o notarían, baixaron bastante as temperaturas. Podemos velo nas nosas cámaras web na páxina g24.gal. Por exemplo, no Cebreiro, con esta imaxe cuberta de néboa e neve. As baixas temperaturas son claras. Agora teñen 2 graus. Neve tamén na estación de montaña de Cabeza de Manzaneda, onde aínda se poden practicar deportes de inverno. Vemos que aínda hai neve e teñen agora 3 graus. Vista agora da cidade de Lugo, esta fin de semana poden achegarse ata o Salón do Automóvil, 8 graus na cidade da Muralla. E tamén hai Salón do Automóvil en Vigo. Ali gozan de temperaturas algo máis mornas esta mañá, teñen 12 graus na cidade olívica e unha última cámara, esta vista que van ver agora de Pontevedra, onde están celebrando o Salón do Libro Infantil e Xuvenil. Tamén teñen 12 graus de temperatura. A festa vinícola máis temperada do ano está na Ribeira Sacra, é a Feira do Viño de Chantada, que é a primeira do ano, sí, pero para eles, Andea, tamén é a súa celebración máis importante. Sí, efectivamente, a primeira das 5 denominacións de orixe da Ribeira Sacra. Os adegueiros da zona están aquí amosando os seus produtos. Unha delas é Paula Carballada, da adega Vía Romana. Paula, xa vemos que esta imaxe que temos aquí ás nosas costas xa amosa, non? A cantidade de xente que atrae esta feira. Ben, moi ben, hai moita xente, o tempo ahora mesmo está acompañando, non chove, non fai frío, estáse moi ben aquí na carpa. Bueno, é unha maneira tamén pois de poñer en valor o traballo de todo o ano e tamén a calidade do voso produto. Sí, por suposto, é a maneira de que o produto sea coñecido por todo o mundo e chegue a todo o mundo e ves o traballo de todo o ano na viña, que son moitos días con moita chuvia, con moito frío, con moito calor. E como está acollendo a xente? Pois os vosos produtos en concreto da vosa adega. Cal é o viño que máis lles está a gustar? Pois mira, en xeral todos, hai de todo, pero sobre todo o tinto añado a noso Vía Romana que está gostando moitísimo. Proban e compran tamén, supoño, non? Sí, proban, compran e repiten. Fan de todo, sí. E lembramos, hoxe podemos vir aquí, pero mañá tamén ides estar, non? Contanos en que horario estades. Sí, mañá estamos desde as 11 da mañá hasta as 12 da noite. Estamos todo o día para atender a xente cando queira. Moitas grazas, Paula, xa escoitástedes, hoxe podedes vir aquí catar os viños da Ribeira Sacra, pero mañán domingo tamén. 13 bodegas participan nesta feira de Chantada que este ano chega a 43 edición promocionando os viños da Ribeira Sacra. Mencía, que é a variedade principal daqui da zona. Temos tamén viño de barrica
Logo temos tamén algunha cousa así máis diferente, temos un viño branco feito en barrica de acacia. Temos os nosos viños do ano, un Mencía Sumum, que é un 95% Mencía e un 5% de Garnacha Tintorrera. E pois un Godello, 98% de Godello e 2% de aproximadamente de Treixadura. Os viños da Ribeira Sacra é algo máis que viño, é viño, é paisaxe, é cultura, é románico. Hai catas para probar as distintas variedades, tamén para comer con postos de exposición e venda de produtos gastronómicos e de artesanía. Estou probando un Godello. Está moi bon, é verdad que sí. Un Mencía. Bon. É un vino de calidad. Un blanco de calidade, pero bon. Que é o viño e o pulpo. Se falta o pulpo en Galicia non hai festa. Que isto, cada paso vai a máis. Que é o que queremos. É o que queremos que vai a máis e que a xente, cada vez que veña máis aí que a chantada. Durante toda a fin de semana están programados obradoiros para nenos e actuacións musicais con gaiteiros e pola noite verbena con orquestras. De sempre no país as vacas tiveron nome propio, marelas, parrulas, mesmo chenoas, que co tempo foron ocupando cortes máis numerosas nas que se complica iso de distinguilas polo nome. O número do crotal é agora o principal método para identificalas, pero segue habendo quen defende a importancia de chamalas polo seu nome. Toura! Toura, pinta, gallarda, bonita. Noutro tempo, as vacas eran parte da familia e, como tales, recibían un nome de pía relacionado co seu aspecto, carácter ou orixe. O que teñan, por exemplo, unha naceu no 24 de Navidad, como é moi presumida e tal, como dá as campanadas a Pedroche, pois puxenlle Pedroche. Era dependendo dos rasgos do propio animal. E despois había un moi simpático que a veces cando te quedabas sin nome, pois cando viña o veterinario a enseminala, pois a veces pois non sabías moito que poñerlle, e o veterinario mesmo pois bautizaba. E dis que o afectuoso costume de poñerlles nome ten moitas vantaxes, sobre todo para manexalas, porque elas son quen de atender e entender. Toura, para aí que vamos para arriba, para aí un momento. Para un momento que vamos para arriba. Para. Vou na practicando, vou dicindo que pare, para que ela, o día que vai a pôr un peligro, me pudera parar, e así a fun facendo, e, bueno, pois si, os nombres é unha cousa bonita, é unha tradición de antes. A tradición de bautizar as vacas non se perdeu de todo co tempo, pero mudou. Agora hai moitas menos gandeirías, pero con moitísimos máis animais, e é máis sinxelo distinguilos polo número que levan chapado na orella que chamándoas polo nome. Miran un número, aquela vaca ten mamitis, por un número van ela, porque senón por nombre sería imposible, o que ten 400 ou 300 sería moi difícil controlalas a todas por nombre. Non temos tanta necesidade de dirixirnos a elas, entonces a maneira máis sencilla de telas identificadas pois é por número. Os que sí seguen mantendo intacta a súa identidade propia son os touros. Porque, bueno, por un lado son moitos menos e logo despois por outro, pois a hora de ver os resultados das reproductoras que temos tanto en Rubia Galega como en Frisón, pois seguir as líneas xenéticas do nome dos touros, pois sí que é importante agora incluso de comercializar semen, embriós e demais. Sementais como Galloso, Chachi, Sperminator ou Netflix, que se poñen de apelido ás fillas xunto con código numérico e o nome da gandeiría. Na comarca da Limia, Amigas das Cigoñas organiza hoxe un avistamento de aves. Hai varios lugares habilitados ao efecto no concello de Sandiás, nunha comarca na que tamén é habitual a presenza de moitos niños de cigoñas, nunha mañá, por certo, hoxe non moi cálida, Alberto. Toda unha mañá de inverno ou case de pre-primavera para divisar aves na zona das Aireiras no concello Limia de Sandías. Este avistamento organizou Amigas das Cigoñas. Recomenda acudir con prismáticos, botas de campo e material óptico. Sí que piden que se prescinda de levar mascotas para procurar que as aves non se asusten. É unha xornada de portas abertas con camiñata incluída e avistamento no Observatorio das Areiras de Sandías, na Casa dos Terrós. Aínda que o cuco non chegou, ou polo menos non se sentiu, sí que as cigoñas levan tempo, por exemplo, tamén xa na recta de San Pedro de Laroa, no concello de Xinzo de Limia. Moitas delas decidiron evitar longas viaxes de ida e volta a África e quedar no inverno na comarca da Limia. Grazas, Alberto. En Lugo, hoxe a cita está en San Cibrao e na súa festa do Ourizo, Noelia.
Esta festa é todo un referente na Mariña. O ourizo de mar é un dos manxares máis exquisitos que se extraen da nosa costa. A celebración arrancará cun show cooking en directo a cargo de varios chefs da comarca. Tamén haberá unha degustación popular de ourizo cocido e os locais hostaleiros da vila ofrecerán este caviar elaborado en distintas receitas. Moitas delas son as premiadas no concurso gastronómico en o que se valora o sabor, a presentación e a creatividade dos pratos. A festa conta con máis de 3 décadas de historia e foi declarada de interese turístico de Galicia. Grazas, Noelia. Ben, quen máis e quen menos, seguro que a estas alturas do ano xa está pensando nas vacacións de Semana Santa, unhas datas que aproveitamos para facer unha escapada. Os galegos eliximos como destinos lugares con bo tempo ou capitais europeas, e os que van vir esperan ata a última hora para decidirse, así que nos aloxamentos agardan ese empurrón final para recibir visitantes. Queda xa menos dun mes para a Semana Santa e as previsións son ben distintas entre os que marchan de vacacións e os que veñen pasaras á nosa comunidade. Os galegos apostamos nestas datas por destinos de sol e tamén por cidades europeas con voos directos. Temos dende Galicia voos exclusivos e directos a distintos destinos, Estambul, Berlín, Marrocos, Londres, e despois, sobre todo, tamén a xente que busca un poquinho despois do inverno, sol e playa, non? Para as vacacións de Semana Santa somos bastante previsores en xeral e reservamos con bastante antelación. Antes, Semana Santa eran estas fechas importantes para reservar, está casi todo xa cheo, non? Igual pasa co verán. Antes esperaba maio, xuño e agora a xente en gran medida xa ten a venta resuelta. Non son tan previsores os turistas que se achegan a Galicia en Semana Santa, un tipo de visitante que ven en coche e que aproveita os días festivos. Que veñen moitos en coche, porque tamén hai que ter en conta que as comunicacións que temos ahora mesmo con Santiago e o resto de España pois son moi limitadas. O tren está como está, e a Ryanair marchouse, que era o puente que máis nos traía clientes a todos, e os precios desorbitados. Todo iso influye moitísimo. No sector hostaleiro son bastante pesimistas de momento. Nunha cidade como Santiago aseguran que veñen duns meses cun índice de ocupación moi baixo e polo de agora as reservas son escasas. Estamos, xa digo, pasando uns meses moi duros de moi baixa ocupación con respecto a anos anteriores. Entón vamos a esperar un momento, vamos a ser previsores e non adiantar, non? Pero a xente que ven é máis nacional e que ven en coche debido á carestía e á falta de comunicación co resto da península. Tradicionalmente as vacacións de Semana Santa moven moita xente que se despraza aproveitando que non hai actividade lectiva e os días festivos. Así que os que poden ser previsores xa teñen programadas as vacacións e seguro que o pensamento nos días de descanso que xa veñen de camiño. 2:18 minutos. Antes de rematar, botamos unha ollada aos principais concertos que poderemos gozar esta fin de semana aquí en Galicia. Clásicos da música de estilos ben diferentes na xenda para esta fin de semana. Empezamos en Santiago, onde esta noite Víctor Manuel presenta o seu disco titulado Solo a solas conmigo. Será ás 9 da noite no Pazo de Congresos. Tamén clásicos, pero do heavy metal estatal soarán en Lugo da man de Barón Rojo. Primeira vez da banda na cidade da Muralla cun espectáculo de grandes éxitos, celebrando os seus 45 anos, ás 9:30 da noite na Sala Tebras. A última proposta para hoxe ven da man de Carlos Núñez, que tamén anda de aniversario. Son 30 anos da Irmandade das Estrelas e vainos celebrar ás 8:30 na Igrexa de San Francisco de Videiro. Marchamos nuns minutos, xa saben, chega agora o telexornal. Antes a información do tempo. Deixámolos coa maravillosa versión, por certo, de Madonna, que interpretou onte a orquestra Son de Seu en Balaídos na previa ao partido do Celta. Vémonos mañá.